Ola, e benvidos á 7ª edición do Tico Diario. O informativo do Servicio de Audiovisuais da Deputación, un informativo diferente, e con protagonistas que vos resultarán familiares. É venres, 22 de fevereiro, e comezamos coa noticia da semana. Da man da nosa compañeira Sara. Bos días, Sara. Que nos traes hoxe? Bos días, Diego. Comezamos este espazo falando do concurso de baristas de Foz, no que participaron 13 escolas de hostelería de toda España. A competición puido verse en directo a través de internet, grazas ao traballo que fixeron alumnos de segundo de realización do noso centro informativo. Pero o mellor é que vexades no seguinte vídeo. Pasen, séntense e tómense os mellores cafés que se fan nas escolas de hostalería do país. Alumnos de 13 centros de toda Galicia e de comunidades como Asturias, Cantabria, País Vasco e Castela-León competiron en Foz polo título de mellor barista internacional. En 15 minutos tiveron que elaborar 4 capuchinos e 4 cócteles, onde todo conta ante atenta mirada e gusto dos xuíces. Pois el cóctel elaboré unha espuma de cereza, previamente, claro, e un espresso que tenía que tener a base de café e un licor de cereza con máis de 200 anos. Un campeonato que ano tras ano demostra un altísimo nivel dos participantes sobre o escenario do Instituto Focense, que nesta ocasión instalouse por primeira vez no pabillón dos deportes. Se nota que os profesores e os baristas sí se os están currando moito. Entón, bueno, vemos que ano tras ano cada vez é máis difícil ganar o premio do Campeonato de Baristas de Foz. É cada vez máis difícil superar en seguidores a este campeonato referente do noroeste peninsular. A retransmisión das probas por streaming que realizaron outros alumnos, os nosos, os do Centro de Formación do Servizo de Audiovisuais da Deputación, están a registrar miles de visitas. Sí que hemos pasado por los puestos de realizador, mezclador, cámara, sonido. A verdade é que é increíble estar en un campeonato como este internacional, pois é unha experiencia moi boa para nós porque estamos poñendo á práctica todo o que aprendimos anteriormente. 10 anos poñendo foco en colaboración co Centro Mariña, que vai máis aló da competición. Se pon en valor Foz, a Mariña Lucense, a nosa provincia, pero tamén unha profesión que necesita todo o esforzo que fagamos por dignificala. Unha profesión que finalmente demostrou dominar o coruñés Iago Leste, gañador do campeonato, e un triunfo que lle dá forza para enfrontarse á súa próxima competición en París. Iso, bueno, dá un pouco de respeto, porque já é ir fuera, é máis nivel, pero, bueno, sempre hai que quedarse con a experiencia. O segundo posto foi para a alumna do Centro Vasco de Gamarra, Mariluz Alania, e o terceiro para o compostelá, Miquel Martínez. Pois aí queda a noticia desta semana. Trasladámonos a Guitiriz. Ali está a nosa corresponsal, Alba Villar. Alba, hola, por que estás hoxe ali? Hola a todos e todas. Pois veredes, estou no Concello de Guitiriz, en concreto na Casa Habanera. Aquí podemos ver unha interesante exposición titulada Nós tamén fomos emigrantes. Alumnos do Instituto Poeta Díaz Castro participaron nunha visita guiada pola mostra. Ti tamén podes acompañar con esta reportaxe. Emigrantes que agardan sair cara a Australia, despedidas en barajas, imaxes cun fondo de tristura que rememoran a nosa historia recente. Son 40 obras da Axencia EFE que representan a emigración galega a distintos lugares. O Concello de Guitiriz e a Fundación achegaron a exposición Nós tamén fomos emigrantes os alumnos do Instituto Poeta Díaz Castro, unha realidade que non lles é allea. Os meus avós emigraron a Xinebra, en Suiza, xa que cando eran xoves, aparte de que non puderon estudiar, non tiñan aquí moito traballo, e foron ali e traballaron nunha empresa textil. Unha escolma de imaxes procedentes da fototeca da Axencia EFE recollidas nun espazo emblemático, a Casa Habanera. Foi pagada por emigrantes de varias parroquias de Guitiriz, sobre todo da zona dos Villares e Buriz, que son os que máis se involucraron, que cando chegaron a Habana e viron que a cultura era moi importante, quixeron que as persoas do seu concello tuveran esa posibilidad de... A inauguración da mostra supuxo un exercicio de investigación e creatividade para os estudantes de secundaria. Realmente son os xóvenes os que teñen que saber un poquinho do que foi a emigración. Que nos tamén fomos emigrantes e cando vexamos o tema da emigración que hai hoxendía, que nos poñamos en su papel. A exposición podese visitar até o vindeiro día 10 de marzo en horario de mañá e tarde. Unha homenaxe a todas as persoas que puxeron rumbo descoñecido na procura dunha nova vida.
Pois sí que parece moi interesante esa exposición. A ver se podemos achegarnos a vela. Sigamos con o noso informativo. Chegamos agora a Tico Enquisa. Benvidos a todas e a todas. Hoxe estou acompañado dos meus compañeiros, nos que llevou a pedir a colaboración na seguinte pregunta. Cal é a vosa afición e por qué? A miña afición é xogar os videoxogos porque me parecen moi divertidos. Pois a miña afición é ler e resultame interesante descubrir cousas novas. A miña afición é tocar o saxofón, xa que gustame moito a música e, sobre todo, interpretarla cun instrumento. Aquí tedes as súas opinións. Grazas a vos, tedes. Isto todo. Ata aquí a actualidade. Así despedímonos hoxe este Tico Diario. Moitas grazas aos participantes do IES Sanxidade de Lugo pola súa colaboración, así como a todos os que fixeron posible facer este programa. Imos agora con información do tempo. Hola, bons días a todos. Imos a ver o tempo que temos en estos días. Como podemos ver no mapa, temos unha borrasca que abarca toda a zona de Europa. Polo tanto, para Galicia esperamos un tempo moi irregular. Temos sol ao norte e ao sul, pero no centro temos nubes e auga. No que respecta xa a nosa provincia, volve a repetirse a mesma situación. Sol polo norte, auga na propia cidade e polo sul un tempo variable. Isto ha sido todo por hoxe, entonces escollan o tempo que mellor lles guste e verémonos outro día. Ata logo.